Xunta e taxistas están de acordo en comezar a tomar medidas ante o cariz que está tomando o conflito entre o sector e o servizo de vehículos de transporte con condutor nas grandes cidades como Barcelona. Tras unha reunión de representantes de varias asociacións coa Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez comprometeuse a analizar as propostas dos taxistas, ainda que afirma rotundamente que o Ministerio de Fomento se sacou un problema de enriba traspasando o tema ás comunidades. Sempre dixemos, ou dixemos, esa advertimos o pasado 1 de agosto, o ano pasado, eh que o Ministerio de Fomento eh, debería de regular que é o que ten as competencias o funcionamento eh o, eh o regulamento do do sector de da VTC, eh o que veu facer o Ministerio de Fomento dende logo é transferir o problema ás diferentes comunidades autónomas, eh e dende logo que xa advertimos veu acontecer que é agravar o problema eh e da, o conflicto é agravar o conflicto do sector do taxi e da VTC. A conselleira quere chegar a unha convivencia leal e xusta, dixo, entre as dúas partes, controlando que os coches con chófer sexen contratados con tres horas de antelación e que leven distintivos. Para os taxistas agora mesmo a competencia é totalmente desleal. Ora, mesmo tiran os precios, non traballamos en igual de condiciones, porque o taxi ten unhas tarifas reguladas, somos un servicio público, estes eh, moven as tarifas cando queren, cando queren entrar ou penetrar, porque son multinacionales con, con moitos cartos detrás, eh, son inversores con cartos, eh, que lle importa les perder un ano cartos e tirar os precios e perjudicar en este caso ao sector do taxi? Pois, moito. Ademais, o colectivo fai fincapén que eles pagan os seus impostos nas cidades e autonomías, mentre as plataformas de aluguer de coches con condutor son multinacionais. O principal problema agora mesmo está na cidade da Coruña.